Puta de Neixón ubícase nunha enseada, na enseada de Rianxo, que dende o punto de vista histórico é unha das zonas máis ricas, non só en ostras, senón en molusco e en pesca de toda a Ría da Arousa, non? Entón é moi interesante como os castros de Neixón foron un espazo económico na prehistoria e siguen sendo un espacio de captación de recursos na actualidade, non? Entón todo o tema do marisqueo é moi interesante porque nos amosa este tipo de economía. Traballei sempre no carajo do mar, ao marisqueo. Toda a miña vida, desde 13 anos, hasta que me jubilei, anduve sempre ao marisqueo. E co raño andábamos todo aquí pola Ría da Arousa, aquí todo por dentro. E fomos lá a Pontevedra, a Praseres. E anduven toda a vida na Ribeira. Pedra de Sar, Vidres, as Traves, a Coviña, ali debaixo do Castro, na Punta, nas Postas, na outra Posta Bella, na Arnela e na Ladeira, en todas. Día e noite na Ribeira para pagar. Hasta os 65 anos, con 8 meses. Además para criar o teu fillo. Además para criar un fillo sin pai. Veu non facer e despois deixoume quedar. Fixo ben, que eu non varía para aguantar. As mulleres dedicábanse á zona do que é onde sube a baixa marea, non? Da baixa mar, entonces traballaban por os areales que hai pola zona, ben con sacho, traballando entre as pedras, e despois tamén está a zona onde está sempre tapada co mar, que aí é onde viña a xente a rastrear, o sea, con un rastro, con unha embarcación, é onde sacaban un marisco que tamén había bo, que chamaban os cuncheiros, non? E neses cuncheiros é onde estaba un marisco bo, realmente, todo pola zona que bordea o Castro, dun lado hacia outro. Vivín sempre por aquí, cerca daqui dos Castros e da praia. Eu fui moito á praia. Aí indo ao puente que cruza a ría, pois aí había ostras moi grandes, haberá 40 anos. E íbamos a pé colléndoas. Iba moita xente. E aquí nesta praia hai ameixas, mexillóns, todos cantos se queren. Caramuxos, hai peixes cando a marea baixa, podes ir cas mans a coller peixes, o que está acostumbrado. Chaman a camada. E xa dixo, aquí vívese de maravilla. Eu fui moitas veces co sacho a apañar as ameixas, a mellor iba a mañan a masá a tarde, e a mellor traía 1 kilo de ameixas, ou 2, ou o que fora, pero con esas se gobernaban. Sí, e hoxe siguen indo, pero xa de distinta maneira. E xa iso non está libre, non podes coller un puñado de berberechos para facer unha empanada, nin nada. Aí non se pode coller nada. Sí. A miña beija de janar era a praia. E teño janado moitos cartos. A Naixón, ali a meixa, a cavar, entre a pedra, chamámoslle aquí o lastre, bueno, entre a pedra, caramuxos, mexillóns, eso xa, unha realidade. Pero en toda a zona, todo, é o marisco que había por aquí. Despois peixes, bueno, contra. Aquí desde terra, xa cascanas, desde que chamamos lorchos, aí había moita faneca na punta punta de Naixón. Había fanecas aí, chegabas, nunha hora xa traíase un caldeiro delas de faneca. E lorcho, bueno, era unha barbaridade. Con unhas artes que chamamos nos cancrexeiras, redondas, tirabas 8 ou 10, empezabas por unha punta e pola outra. Nunha hora ou en 2 horas, collías 4 ou 500 de lorchos. Agora nada. Agora non colles nada. A navalla, ibas aquí detrás. Aquí detrás esta playa. Chamanlle a ladeira. Podía aparecer unha tal cual, pero non máis. No lado da lá, na playa da lá, había longueiróns moitos, e despois o mesmo marisco, cá por acá é o mesmo peixe, pero longueiróns que se collía cunha arte que chamamos aquí espita. Desde o puente? Desde Bico do Mar, sí, para baixo. Desde o puente que lle chaman Bico do Mar, todo arredor, hasta aí, esa playa toda. Iso pertenecelle, despois ainda para Ajueiros, para a parte da Lastobo de Iso pertenecelle todo á zona de Rianxo.
E máis íbamos a Tarajoña e había moi ben da Meixas, a máis a torre, cruzando o mar e andando hasta a torre pola beira do mar, a máis nunca nos dixeron nada. Ídemos para Sespón, nada. Foi verdad, nunca nada. E las de Tarajoña, todos os días cargadas de mexillón cruzando a seca, e viñan a eles para levar a vender a Padrón e a Santiago onde podía. Tampouco nunca se lle dixo nada. Nunca pasou o que está pasando agora. Mas sempre se fixeron moitos cartos. As de Sespón, as da banda daqui de Nine andaban máis por aquí, as outras, alá chamaban de Riba de Mar, e iban as outras máis da banda de alá. As de alá de Riba de Mar non viñan tantas veces, as que máis viñan eran as daqui desta banda de Combe, Nine, que son máis cerca de Neixón. Viñan moitas, rapaces, grandes, homes, de alá viñan moitas, sí. Daqui tamén íbamos, pero de alá viñan moitos. Pero agora, non sei se cambiou o que cambiou, na máis que vai, que o vello non pode ir nin buscar tantos para comer. E eu xa son unha que non me podo asomar. Teño que lavar os pés na casa, que aí ao mar non podo vir lavar. Senón xa onde vai María? Pero